Ola de novo. Volvo estar outra vez con vos. Hoxe desde a nosa igrexa da Ponte do Outeiro. E quero facelo desde aquí, porque quería compartir con todos cal penso eu que é a situación relixiosa da nosa parroquia e de case todas as parroquias de arredor. Fai uns anos, este templo estaba cheo de xente, na misa dos domingos, nos velorios, nos funerais de enterro, na misa do día da festa, nos bautizos, nas primeiras comunións, nas confirmacións. Hoxe non é así. Nos últimos anos, a asistencia a todas estas celebracións foi indo moito a menos. A xente nova non ven á misa, os seus pais tampouco. Os bautizos fanse en sábado e só para a familia. A primeira comunión faina cada nena ou neno só, para poder levar de invitados a todos os amigos. Confirmación xa non hai en algúns sitios. Os velorios e funerais de enterro estánse a facer nos tanatorios. Ao empezar a funcionar a xupa, xa non temos na parroquia misa os domingos. Parece que todo se acaba. Pero eu non penso que sexa así. Hai uns grupiños de persoas en moitas parroquias que non están dispostos a que todo se acabe. Persoas que cuidan do templo e seus arredores, que miran polas obras que hai que facer, que tocan a campá cando hai defunto, que axudan nas celebracións, que preparan algunha celebración especial. Estamos botando a andar a nosa UPA de Castros de Ribeiras de Lea. Todo é novo. Todo é diferente. Cústanos deixar as nosas igrexas. Pedímoslle ao noso Deus e á Nosa Señora da Portería que nos axuden a topar nesta nova andaina sosego para o noso corazón e para as nosas vidas. Que saibamos axudarnos uns a outros para sair todos reforzados destes tempos difíciles. Non queremos que a vida cristiá das nosas aldeas morra. Se o queremos, se o buscamos, iso é posible. Quédanos acoller, admirar, agradecer, implicarse, servir, loitar, amar. Todo o estilo de Xesús. Queda andar pola vida con humildade, con moita humildade, sabendo que temos por diante moito camiño que facer, pero tamén con moita valentía, porque quen nos sinala o camiño tamén nos ofrece a forza para andalo. Grazas, Deus noso, conta con nós. Coidadevos.